A Feira Franca de Pontevedra cumpriu os seus 18 anos nun perfecto estado de forma. A cita conseguiu que toda a cidade volvera á Idade Media. Na Feira Franca hai que vir a comer e a beber, exactamente. Bueno, tamén podemos... E vamos dando unha voltiña por aí. A crisis pido unha monediña, un billete ou un iPhone 7. Ou senón un cacho de bizcocho ou un iPhone 8. Un 8, non? Sí. Un pouco mesturando Edade Media e actualidade. Milleiros de persoas percorreron durante todo o sábado as rúas da zona monumental. Xogos populares, mercadillos, exhibicións e xantares compoñen a proposta dunha cita máis que consolidada que xa reina no calendario festivo do verán galego. O que ensinamos é unha técnica básica para poder tirar 3 flechas, non máis, porque non temos tempo suficiente para enseñar moito máis. Si, somos a Asociación Recreativa de Xeve. Somos o que recreamos o transporte do viño polo antigo Camiño de Castela. Traemos hasta aquí e agora repartemos. Pois nós o que facemos é unha pequena coreografía de uns 10 minutos máis ou menos de esgrima escénica e despois o que facemos é este taller de esgrima antiga, é dicir, a esgrima medieval do espada larga. Fundamental é a implicación dos veciños que levan 18 anos desempolvando as súas mellores galas medievais cada primeira fin de semana de setembro. Ninguén quere perder esta mestura entre romaría e historia. Yo de Zaragoza, pero bueno, trabajamos todos en Burgos y venimos de Burgos. Miramos todas as actividades, despois vamos comer a casa, eso sí, porque senón salimos moi cansados. Entón, hai que ir a comer a casa e logo volver. Son daqui de cerca, a 20 km, daqui me vío todos os anos. Veño desde sempre, desde que empezou vin sempre. Fixo os traxes a miña muller, vestín as fillas e agora voume quedando eu solo e as miñas fillas se teñen a súa pandilla. Nesta ocasión a cita desenvolveuse sen incidencias importantes. Preto de 50 persoas acudiron ao posto de atención médica do Teatro Principal. A maioría das asistencias foron por lipotimias ou cortes.